As Torres de Hanoi. O xogo consiste en ordear 6 discos de diferente diámetro de maior a menor. O taboleiro dispón de 3 postes onde os discos poderán encaixar. O xogo consiste en pasar todos os discos situados nun dos postes a outro poste, pero facendo un menor número de movimentos. Hai que ter en conta dúas condicións. Nunca podese desplazar un disco de maior tamaño encima de outro de menor. En cada movimento solamente podese desplazar un disco en un dos postes. E xa podemos empezar a xogar. Try to forget you.